moi boa tarde, por dicir algo. Estaba aquí vendo que o fondo que lle puxen foi bastante optimista para o tempo que estamos tendo. Un fondo moi de verán, pero polo menos por aquí, pola Ría de Arousa, non está moito tempo de verán. Así como non está tempo de verán, pois quizáis é unha boa opción quedarse aquí a xogar un pouco de GeoGuessr. E se hai xente que quere participar, pois fenomenal. Está tarde para non facer moito máis. Despois hai partido ás 8, precisamente aquí Mila García xoga o Celta contra o Vizela e iremos ver o partido, así que ata 7 quizáis máis ou menos estaremos por aquí, 7 da tarde, facendo un pouco o que cadre. Imos con o noso GeoGuessr, que levamos aquí abandonado desde que rematamos a Liga, que foi o 20 de xuño. Non fixemos directo, xusto fai un mes, xusto hoxe, non me daba conta de que hoxe hai un mes que acabamos esa Liga con Ampefi de gañador, campeón da primeira Liga GeoGuessr que estivemos xogando desde o mes de xaneiro ata o mes de xuño. Estou pensando neste verán si facer un segundo campeonato no outono, e aínda non o teño decidido, estou aí en 50-50, quizáis sí ou quizáis non sei. Vale, pois que imos facer no GeoGuessr? Podemos facer onde teño aquí o GeoGuessr? Vale, aquí, vale. Viaxen. Este modo do GeoGuessr, que é un modo curioso, unhas fotos moi espectaculares, así grande, é un modo de xogo máis tranquilo, non coa presión esta de xogar contra outras persoas, de competir. Do que se trata de facer a viaxe ao redor do mundo no menor tempo posible. E ten aquí varias opcións, non ten... Ainda non o domino moito, xoguei algunhas veces. Nivel 26. Estamos en Roma, Italia. Cidades visitadas, empeza en Madrid, bueno, detecta que estamos en España, entón marca aí. Depois va facendo a colección como de cromos que vas conseguindo dos distintos países. Vas conseguindo así, Kirguistán, pois tes aquí a carta do dominio de internet, a bandeira, mapa, e temos o que levamos avanzado nesta viaxe. O 4%, 19 días, Madrid-Roma, e tens que ter os cartos suficientes para poder facer a viaxe que vaya avanzando nese camiño alrededor do mundo. Pois esta aquí, estamos en Roma agora mesmo, vale. Estamos en Roma, pasaporte, sitios polos que fomos antes, Sapporo, Tokio, Los Ángeles, Nova York, Bishkek, Ulaanbaatar. Isto foi noutras partidas que fomos xogando. Madrid, Zurich. Vale, isto por a parte de aquí arriba, os cartos que temos, $761. Aquí hai unhas misións para cubrir. Isto é os voos que temos disponibles, pero aquí indica o único que avanzaríamos un pouco é no de Estambul. Avanzaríamos un 5% na nosa viaxe alrededor do mundo. Seguimos cara a Madrid, volvemos, claro, perdemos o 4%. Se non, podemos facer, creo que algún xogo máis. Vale, imos facer outra partida. Estatuas, cancións... Imos con estatuas, a ver que aparece aquí. Estatua... Quen é este? Está 20 segundos isto, pero isto que... Parece da India ou así, ou India, Nova Delhi, pode ser, por aí. Era da India, pero Nova Delhi non, era a que... Statue of Unity, quen é a persoa que aparece? Tente novamente, sí, non é, está un modo un pouco difícil. Wall of Unity, quen será este? Vallabhai Patel, nin idea. Imos con outra. Estamos no modo complicado.
Bueno, tenemos aquí un Buda. Esto para que está en japonés. You have to cross the bridge of to reach the world. Poco tempo. Buda de onde? Buda de por aquí, Osaka, Kyoto. No, Kashiwa. Por aquí, Kashiwa, por aquí. A este modo difícil. A ver esto. Son grandes estatuas, eso non se pode negar. Mother calls y the tallest side of Asia. Y... parece Rusia, pero Rusia ¿dónde? San Petersburgo, por ahí. No. Volgogrado, vale, Volgogrado. En vez de Leningrado era Stalingrado. Imos cambiar a cancións. Vale, Nova York, non? Nova York. The boss sang about the streets of the city. A Filadelfia, entón, Filadelfia, Pensilvania. Por aí polo medio. Vale, pola canción Streets of Philadelphia. Xogos Olímpicos de verán. Games of the New Millennium. Primeiros do novo milenio. Ou contaban... Foron Atenas, ¿no? 2002 ou así, pero isto... Se non en Atlanta. Pero foron os de... bueno, son os de Sydney, pero Sydney, sí, claro, ten sentido, Sydney. Entre que foron no 2000, non foi no milenio. Tampouco, nin uns nin outros. Insistimos aí. This country has the most amount of gold medals in the Summer Olympics. Bueno, ahora sí que Atlanta. Xogos Olímpicos do 96. E onde está o estadio? Non sei se será ese. Máis ou menos. Museos. Isto é fácil. Museo Británico. Ainda estiven aí pouquiños días. Museo Británico, non podo dicir incluso en que sitio está. A entrada por aquí, Museo Británico, pois por aquí. Máis ou menos. Bueno, sí, aí, nese lado. Esta foi máis fácil. Insistimos aí con museos. Ostras, museo... Shiva. Esto está... ¿En qué idioma está esto? Parece como chinés, japonés o algo así. Japonés. Non foi suficientemente perto. Se marcara Tokio e non aí no monte, pois... Vale, Beijing. Esto é... por aquí. Non me acordo moi ben. Se marcas aparece a cidade. Pasa que isto é moi grande, como non acerto moito. Sí, por aí. Vale, ben.
Vamos a juego de compañías. Compañías. ¿Qué compañía esta? Rolex. Rolex. ¿Y dónde está Rolex? Bienvenido. Que está en Canadá. Francia, non? Teña pinta de, non sei, por esas bandeiras parecía máis América que Francia. A ver, outra compañía. Samsung, vale, sí, a Samsung e Corea, non? Samsung, Corea. Corea do Sur. Corea do Sur. Seúl será. Vale, Seúl. Museo. Esto ten pinta de Nova York, ¿no? Nova York. ¿No? Que está puesto en pouco tempo e é así difícil. Nova York, Manhattan, por aí. Washington, tamén o pensei. Pois este debe ser o de propio Cairo, non? Cairo. Museo Nacional da Civilización Egipcia. Bueno, había varios. Vale, xa temos $1,241. Vale, esto é Pekín, ¿no? Pekín. Olympic, Forest Park, Olympic. Será por aquí, Olympic Stadium o por aí. Bueno, por aí máis ou menos. Aquí está o Estadio Nacional de Pekín. Back to the city, vale, volvemos á cidade. Moi boas, Puskis, que tal? Que tal? Que tal esta tarde tamén por aí? Igual que aquí, non? Aquí andamos aquí xogando este modo volta ao mundo. E ahora sí que sí, porque estaban coa carreira, non? Había carreira de... non, pensei que decías a 33 de Fernando Alonso, 33 graus. Pensei que estabas no Fernando Alonso, peso 33, e como estades co 33, xa pensaba noutras cousas. Mellor así que a 33, pero hai un símbolo de graus despois. Si, en Ourense non sei como estarán, agora que o penso, Tamén estaba con Alonso, entón ao final tiña dobre sentido. E como acabou? Había, non, as cualificacións para a carreira. Non sigo moito, tive unha época na que seguía bastante a Fórmula 1, hai moitos anos. Pero non sei por qué, pero deixei, non. Era do sentido máis bastante relatable. Si, Ourense non sei como está a cousa. Creo que hai bastante bochorno. Como está o tempo? A ver. Ourense. Vale, 26, mañá 29, nada. Sétimo, tive un accidente de Sonuda e fodei a volta para boa Fernando. Bueno, sétimo. Bueno, sétimo non está mal de todo, non? Vamos a ver Vilagarcía. Está ben de 7. Vilagarcía. Bueno, se temos 95% chuvia pola mañá, choveu pola mañá, está chovendo agora, e esperemos que no partido non chova. Podía rascar top 5.
É dicir, ese sería un pouco o objetivo, de estar entre os 5 primeiros. Onde é a carreira? En que sitio é? Onde é o gran premio desta fin de semana? Hungría. Hungría, húngaro ring, non? Hungría. Pois aquí este xogo é un fraude totalmente. É dicir, acerto máis preguntas e agora, en lugar de ter a opción de ir a Estambul, quitaronme a opción de Estambul, que era un 4% máis de avance. Agora teño Lyon -2, Acra -4, Marsella -2, Viena 1, Praga 1. É dicir, canto máis acertas, menos opcións tes. Debo de ser polo de Microsoft. O de Microsoft estaba o meu fillo aí enfadado porque non había Minecraft. Fallaban os servidores de todos os xogos de Microsoft. En canto lle dise, no, fallou Microsoft e Minecraft non funciona. Terrible, terrible. Terrible. E dices, como? Sí, non... A ver se o recuperan, pero o primeiro shock que recibiu, imagínate. Se non funciona Minecraft, estamos perdidos. Vale, este modo non me convence moito, porque se acertas máis preguntas e cantos máis acertas, menos opcións tes. É dicir, isto é contra o capitalismo. O capitalismo, cantos máis cartos, máis oportunidades ten. Aquí, cantos máis cartos tes, menos opcións. É un xogo un pouco raro. Menú principal, quero ir. Menú principal. Vale, pois imos co menú principal, imos ao campo... Xa que falamos de estadios, estás falando moito esta semana de estadios de fútbol mundial, non sei que, non sei canto, pois imos cos estadios. Estadios de fútbol de todo o mundo. Máis de 500 estadios. Imos xogar a este. Vou poñer o enlace por se queres xogar. Facemos un tipo festa. Live Challenge, vale, Live Challenge. Un mes sin facer aquí Twitch, sin facer Yogase, non parece que empeza de novo. Estás coas dúas, co FM, coas dúas tamén, jolín, estás a todo, Vamos a baixar aquí un pouco ao minuto e xogamos aquí un de estadios do mundo. Vale, convidamos aí a xogar. Estadio de todo o mundo. Moi boas, Taco, que tal? Que tal? Benvido, Taco, un dos clásicos da Liga. Andará pola Coruña, supoño, ou non? Se está de ferias, pois o mellor anda por aquí, pola terra. Moi ben, Taco, pois mira que sorpresa. Sorpresa aí. Se queres unirte, xogamos aquí unha partida. Está tamén Puskis Celta. Non, a verdade que non sabía nin eu, verdade? Eu vendo que estaba tarde como estaba, fun comer, saín comer, e despois ir a tomar un café, a cafetería estaba chea, a cafetería onde casi vou sempre, non había nin mesa, e dixen, bueno, marcho para casa, e agora aquí en casa, digo, bueno, pois ocorreuseme facer esta improvisación. Así que non estaba pensada. O partido é ás 8, o partido de Aipus, que o partido do Celta é ás 8 aquí na Lomba. O non pode, vou a Lausanne a festa da miña amiga. Estás en Suiza, vas a Lausanne. Lausanne, moi ben. Lausanne, estiven unha vez aí en Lausanne, hai moitos anos, ali ao lado do lago Lema. Bueno, pois imos facer aquí un duelo Mallalevo Puskis, estadios de fútbol. Vamos ya. A ver. Ainda estiven xogando e ainda saiu hai pouco, así que xogo con vantaxe, Pero non me acordo onde era tampouco.
Ah, sí, se me acordou. Este teño estudiado, mira, de todos foi coincidir este. Pero aquí, bueno, aquí o Puskis... Estás correndo que perdas o tren, chao, chao, non perdas o tren. Teñas boa viaxe. Vale. Onde foi aquí, Puskis? Marcaches... Sochi. Era Krasnoyarsk. Pero bueno, aquí realmente, ainda só recentemente, saiu este. Como pasa moitas veces que se repite. Já estamos como Orange. Sí, o interior, non? En vez de estar na costa, só estamos tirando a Rusia, pero Rusia interior. Vale, esta ni a contamos. A ver. Esta sí que non sei cal, Hay moito cirílico, estamos aquí, parece que somente son estadios cirílicos. Estadio cirílico. Estadio... Por fora son todo tendas. Vou marcar. Tenme pinta. Tenme pinta de serbio. Pero non era Serbio, era Macedonia, era Skopje. Skopje. O estadio de Skopje. Bueno, sí, aí marcaches Macedonia, sí. Non sei por que marquei Serbia. Bueno, cirílico, aí en Serbia. Non sei se hai unha cousa máis. Non marcaches a capital, fuches a Macedonia e marcaches aí onde pudeches. Skopje, aquí non xogou o Celta, non? Só xogou aquí, non. Non sei se xogou aquí. Bueno, vale, Skopje. Terceiro estadio. Este tamén saiu, nos xoguei hai pouco, e saiu Nordkurve. Nordkurve, está en alemán, pero... Fahrradstrasse. Bueno, aquí polo carril bici. Y esto de 15... Hannover, Dortmund. Ostras. Máis ou menos aí no medio. Kassel, era Kassel. Kassel, Alemania. Ti fuches ao sur, eu fui ao norte. Quedamos aí no medio. Máis ou menos a mesma distancia. Como foi nesta rolda? Sí, ti un poquinho máis próximo. Era Kassel. Pero foi Kassel. Logo Newcastle. Exactamente. Pasou de Kassel a Newcastle. Ese sí que era un derbi, o Kassel contra o Newcastle. Igual que o York contra New York. A ver. Vale, North Stan Larsen. Welcome ICT Football Club. ICT Football Club. Scottish Cup Final. Ah, bueno, ICT. Ah, sí, claro, sí. Ya sé lo que significa ICT.
E agora si, onde está aquí o estadio? O estadio. Ah, pois mira. Claro, está pegado ao mar. Que pasada de sitio. Hai 30 anos estive eu aquí. Susto, mira, susto estes días. Hai 30 anos. Eu estive aquí en Inverness, en Escocia, o Caledonian Thistle de Inverness. Estive vendo aquí a final do Mundial do 94. Co meu irmán, estivemos aí nun pub de Inverness vendo a final aquela de Brasil-Italia, que gañou Brasil a penaltis. Así que eso foi xusto hai 30 anos. O sea, son anos. Queda unha. Non miraches ben, non te marcaches? A marcaches foches a Edimburgo. Era Inverness, aquí no famoso lago Ness. Fon por aquí en tren, aquí Fort William collimos un autobús, Fort William todo por aquí por o lago Ness, a Inverness, albergue, e despois por aquí, eso, buscar un sitio onde cear, tomar algo, naquel tempo, no 94. Último estadio desta partida. Yucatán. Primero soy Venado. Venados Fútbol Club. Venados Fútbol Club. Vale. Pero esto de Venados, non me ven, pero non é da cidade. Non sei. Era Mérida, tiña máis sentido que fose Mérida, claro, porque a cidade máis grande, non? Mira, tiña topate ser o estadio. Estadio Carlos Iturralde Rivero. Eu estaba buscando cidade Maderos, ou algo así, non sei se é unha cidade de Madero ou algo así, ¿no? Pero era Mérida, moi ben. Era Mérida, Yucatán. Vale. Había gran grande que poña Mérida, sí. Pois non o vin, eu. Non lle marco Mérida a Extremadura, eh? Así que a ver se na segunda. A ver que estadio este. Carai, que cousa, que forma máis rara ten. Pero aquí hai dous estadios. Sector Sul. Ostras, Sector Sul. Vale, bueno, este debe ser os xogos do Mundial. Non me confundo eu aquí. Xa marcaches ti, Eu que sei, eu tiraría por aquí, pero... Aquí hai un estadio. Arena de Amazonia, será? No, Mato Grosso, claro. Eso é Amazonas, non é Mato Grosso, claro. Cuyabá. Equivoqueime de estado, A ver, salió do Ofi, o de Creta. O Ofi Creta. Claro, é Mato Grosso e Cuyabá, porque foi a Manaos. Si Manaos é Amazonas, non? Pois aquí sí que goleada. Quedaches a un punto do 5K. Está xogando co Ofi Creta, sí, de Heraclión. Heraclión. Que pasa da dilla de Creta? Teño ganas de volver outra vez. O Ofi de Creta. A illa de Creta é impresionante. Sí que está o campo aí. O Ofi de Creta, mellor aparece.
A ver se non a fastidiamos nesta. Ostras, vale. Vale. Casla. En fin. Tens que facer Lindorfer, un Jogueser con sedes do Mundial 2030. No rollo. Pero ainda está claro eso, decidido. Creo que sacaron aí un comunicado deportivo. Mira, era en Avellaneda, porque é o San Lorenzo Avellaneda, pero quedaches máis cerca, pusquis. De aquí ao ano 2030, cantos comunicados calculades que o Deportivo pode sacar? Porque no verán, no que levamos de ano, creo que leva 4 ou 5. De aquí en 6 anos, ainda poden sacar máis. Hai que facer o de mundiais. 100. Estadio Pedro Videgain. Este é o estadio do San Lorenzo de Almagro, que é un equipo histórico de Bos Aires. Teño lido por aí que moitos era o equipo dos españois, dos galegos tamén. Ainda que despois tamén el link o Independiente de Avellaneda tamén era, pero según parece era un dos favoritos dos emigrantes. O equipo de Vigo, exactamente, de Vigo Mortensen, correcto. Efectivamente. Escote pensaba que con razón ia poder facer o que quixera. E non o vai poder facer. Creo que pensaba e creo que o pensa. Bueno, a banca está facendo con Galicia o que lle dá gana, así que non sei se Riazor resistirá a esa... Bueno, mentres dure Inés o goberno local, a mellor, non sei ni sequera así, pero coa Xunta, a banca e tal, a ver quen pode con iso, Quen sabe, pode ser. Terceiro estadio. Mira, aquí temos Riazor. O Riazor como vai quedar no ano 2030. Van a balear todo alrededor. Por aquí Riazor, por aquí vai a praia de Riazor. E aquí temos outra vez un estadio que ten ao lado como un pabillón de deportes ou... A ver, que temos aquí? 36 segundos teño. Sector 13-12, moi ben, non di nada máis. Que máis pistas pode haber por aquí? Casi mellor ir para o outro lado. Olvídome do estadio un pouquiño. Manifesta Gloria in Timpur, que é isto? Ostras. Puf. Vale, sí, esa bandeira será por aquí. Sí. Ostras, vale, fomos a Bucarest, pero era Craiova. O campo, creo que da Universidade de Craiova, non? Universidade de Craiova, algo así, non? Equipo de aquí. Estadio Nul Jon Oblemenko. Que bo sector o de antes, sí, 13-12. Aí está. Creo que era a Universidade de Craiova. Mira, Universitate de Medicina e de Farmacia de Craiova. Era o mítico equipo de Craiova Ainda esteve outro día nunha comida familiar. A miña muller ten un primo que está casado cunha romanesa. Que non me acordo que onde era, de cerca de Brasov, por aquí. E estivemos xogando Jogueser un momento, e estaba sorprendida. Dicía, pero é un xogo para descubrir os sitios, sí, a ver que sabes de Romanía. Fixenlle un pouco posenlle o desafío de adiviñar o seu propio país. Pero foi divertido, estivemos aí xogando un pouquiño. Tamén estive moito tempo na Liga Romana, sí, no Football Manager tes aí dominadas todas as ligas, O voluntario no que estaba un tal Tamas, Gabriel Tamas. Defensa central do Celta. Que ano sería eso? Finais dos anos, non, do ano 2007, 2008, por aí.
Pitesti, aquí xogou o Celta un partido de UEFA. O primeiro partido de UEFA, despois daquela temporada que xogou nos 70, foi aquí, contra o Pitesti. 2005 pode ser, si pode ser 2005, con o de Tamas. Moi ben. Por aí Gaming Online Only Once. High. Imos co seguinte estadio. A ver onde nos leva aquí o... Puskis vai con vantaxe. Vale, campo de fútbol MFK. MFK, escudo do MFK. E que estar aquí xogando o meu irmán tolo dos estadios. Se non visitou 4.000 estadios, pois por aí andará a cousa. Pivo Bar. Aquí o sitio interesante é isto. Pivo. Dienna Pivo. A ver se temos por aquí. Ostras, pero entón isto... Karybinski, Pivo Bar. Polska. Eu pensei unha cousa e agora estou cambiando de idea. Cambié de opinión. Parece un estadio moi pequeno para o que estou dicindo, pero pode ser por aí. Sí que era Chequia, non? Chequia, Moravia, Ostrava, MFK Karvina. Este equipo, se está aquí o campo, que un equipo de primeira división, debe ser da Liga Checa. Ostrava, onde fuches, Puskis? Hungría, a mí pareceme Hungría ao principio tamén, polo idioma pensei que era Hungría. Último unha moza moldava que esbocia mar ou algo así, ao lado dun lago. Así. De Moldavia, mira ti. Curioso, Vale, imos coa última. A última desta partida. A ver, último estadio. Último campo de fútbol. Vale, ben, para xa non fai falta mirar moito máis. Correcto. Ahora buscar o sitio por aquí. Vale, ahora ya o estadio xa quen sabe. Vale, que yo sobre a máis ao norte. Non era fácil de atopar, non atopamos o estadio. Atopamos a cidade, pero estadio non. Transnistria, Eslovaquia, eu estou buscando agora moi guapo sitio. Eslovaquia, Moldavia. En Moldavia. En Moldavia sí que non teño nin idea. Moldavia, Chisinau, a capital. Eslovaquia, ese non son no Celta. Eslovaquia. Quen era do Celta? Eslovaquia. Xa non me acordo un que se parecera a Eslovaquia. Moi ben, Puski, gañou esta. Eslovodka ou algo así. Lovodka, dirás. Eslovodka, non? A rumba eslovaca, non? Na fronteira con Rumanía, Fronteira con Rumanía, Moldavia e Rumanía. Está ese lugar que conta aí Dindonfer. Moi ben. Vale, imos co seguinte. Tamén andaba por aí Taco. Meteus aí Taco. Moi ben. Non sei se deu tempo a coller o tren ou non. Esperemos que sí. Bueno, isto é o que pasa aquí. Repítenos aquí o estadio. Moi ben, vale, yo Gesser. Tiña outra opción e vai e sai o mesmo estadio. Correcto. Moi ben. Aquí da Liga da Costa. Este está repetido. A ver se aproveitamos aquí.
La frontera con Rumanía, claro, pero pasa que a frontera con Rumanía hai bastante. Chegates a tempo, moi ben. A ver se atopo ese sitio que comenta Lindonfer. Safani, Vilkov, estou mirando toda a liña da... o sur. Ostras, aquí a fronteira, non? Aquí, neste lado, claro. Aquí eso non é. Non atopei. Bueno, este é o campo do Inverness Caledoniensis que saiu antes de Escocia, norte de Escocia. Así que aí xogamos con vantaxe. A ver. A ver este. Aquí non podía facer clic. Non te sabe facer aí clic. Non sei que sitio será este. Soame de cando fixen o mapa. Soame de algo desto. Por aí, non, Astana. Soame algo de aquí de... Sí, Astana. O campo do Estadio Nacional, debe ser, non? Estadio Arena... Astana era, bueno, un estadio importante do país de Kazajistán. Vale, pero non era fácil esta, non era un estadio. Pasoume de Macedonia, non me deu tempo ir a capital, igual que antes. Marcaches país, pero capital, xa non che deu tempo. Porque é un minuto nada máis. Un minuto. Bueno, pareceme tan fácil que mellor é difícil. Como que estiven aquí, así que cando estás nun sitio, xa dis, a ver se me estou confundindo. Estiven aquí na final dun partido importante. E isto é máis ou menos por aquí. Ben grande o país Kazajistán, non? É un país grande. Se me dá tempo a ver o de Moldavia. Claro, aquí fai fronteira Ucrania, non? Bueno, non me dá tempo que non me debe saber. Vale, estábamos aí no Olympia Stadium de Berlín, onde foi o partido do outro día. Está aquí o oeste da cidade. Aquí está a estación de tren do Estadio Olímpico, está apartado bastante da cidade. Olympia Stadium Berlín. Está igualada a cousa aí entre Mandalay e Puskis. A ver. Que forma de regate ten este campo, non? E aí ten unha... Mira, ten unha locomotora. Vale, locomotora é unha boa pista. Vale. Bueno, xa marquei aí. Onde marcastes? Estamos en Poznan e na locomotora poña Poznan.
Taco fuches aí a Bulgaria. Poña algo de Bulgaria, algo así, Bulgaria. Pero era unha pista falsa. E aí está, aí temos un Puskis, aí máis cerquiña, que atopo aí a rúa e o sitio exacto. Moi ben, pois último estadio. E isto que é isto? Isto xa a última esa de premio. Creo que non, pero bueno. Onde é isto? Chernivtsi, campo do Chernivtsi, Shevchenko Park, o campo de Shevchenko do Salvador. Bukovina, estadio de Bukovina de Chernivtsi, foi un campo complicado. Puskis aí adelantou na última, porque sei que adiviñou o país, eu pensei que podía ser Bulgaria, ainda que non teña moita pinta por as matrículas, e está onde foi, tamén marcou en Rusia. Sí, Puskis aí domina o territorio cirílico mellor que ninguén. Cando a cousa vai por cirílico, Macedonia, Kazakistán, Ucraína... Si ten que darlle no strict, ten que darlle tamén eso acerto. A mí non, eu equivoquei, eu fume a Unión Europea. Moi ben, pois imos xogar unha máis, depois quizás cambiamos de xogo, se vos parece. Xogamos unha máis. Unha máis a este, e a mellor xogamos depois a outra cousa. Son as 6. Ata as 7 estaremos por aquí. Despois as 7 xa prepararse marchar. En que teño o campo de fútbol ben cerquiña, non teño que andar moi longe. Entre vehículos lourds. Isto de Tour de France. Vale. Tour de France. Nada, xa está. Este sí que é un país que lle gusta moito a Puskis, é un dos seus favoritos. E como favorito que é, vai no marcar ben. Taco foi está en Francia tamén. Sí, Taco marcaches aí en Francia, Saint-Malo, fuches a Saint-Michel, Saint-Malo tamén é santo, é verdade. E era Saint-Étienne polo cartel ese do Tour, Sabes que o meu favorito sempre fago ben de puntos, verdad? Pontevedra, Coruña, sempre aí onde ti dominas máis, non? En Pontevedra tenla super controlada. Coruña tamén, verdade que sempre que aparece un bar de Coruña, cafetería, bar, recordo que sempre o acerto de Puskis. Eu estudio francés para odiarlo con meus argumentos. Tiene pantalla altísima, o botón de xogarse non axuda. Non, Taco, sí, verdade que se tes en mini aí é complicado xogar. É bastante máis difícil que xogar no pantalla aquí grande. Teño pantalla aquí grande, así é máis cómodo. Bueno, aí a un punto do 5K quedamos Puskis e eu. Vale, Saint-Étienne. Spiel Arena.
Bueno, eso por aí case se podía xogar sin, con no moving. Vamos a ver. Düsseldorf. Aparece en el cartelillo que ponía Düsseldorf. Fostes a... Sí, Alemania marcou taco e Puskis falla Viena. Marcaches en Viena, que foi o Prater de Viena. Bueno, non marcaches en Viena, non. Era Düsseldorf. Miraches pista falsa. Eu vi un letreriño na estrada que poña Düsseldorf. Que o estadio non o coñecía, ainda que aquí foi... Que partidos xogou aquí na Eurocopa? Xogaron aquí partidos importantes. Porque Düsseldorf foi curioso, porque é unha cidade importante da Alemanha, sen embargo, o equipo de fútbol, pois hai moito tempo que non... Bueno, non sei se estivemos en primeira división hai algún poucos anos, pero cando eu era neno, o Fortuna de Düsseldorf era un equipo importante. De feito, xogou unha final de UEFA contra o Barcelona, anos 70, 80, non sei por aí. Cando estive en Düsseldorf, coidea a canción de Cuídate pola rúa, sí. Düsseldorf aquí na beira do Rin. Düsseldorf. Por que Düsseldorf? Porque está fora aquí. Que está un poquinho máis abaixo está Leverkusen, que aí sí que está Bayer. Pasar aquí por Leverkusen. Estiven en suño en Colonia. Pasei por aquí no tren Dortmund-Colonia, que pasa por Wuppertal, Solingen, Leverkusen, Colonia, Köln, Düsseldorf. Vale. Bueno, ahí estamos. 3. Wuppertal. Non é nome de vila. Wuppertal é curioso porque teñen aínda ese tren como un monorail, como dos Simpsons. É bastante espectacular. É un monorail moi antigo, unha cidade que ten a historia da industrialización da Alemanha, foi por esa zona, toda esa parte de Westfalia, de Renania. VK Arena, isto ten además calidade pésima, non se pode mover. Que pasou aquí? A mí non se me move isto, pero será... A foto non se pode mover, non sei se... Non sei se isto... Debe ser aquí, quizáis. Ou non é? Non, estaba confundido aí. Confundíme co de Wolfsburgo, pero é Augsburgo. VK Arena, aí está Puskis, era o campo do Augsburgo, en Baviera. E eu fun aí a Wolfsburgo. Non sei se equivale, se o de Burgo dá puntos. Non é nome de vida, ten que ser falso. Escoitei a muller de chantar nunha tenda en Shinjuku, como música de fondo. Ostras. Increíble. Increíble. Bueno, aquí Puskis nesta, case fai do 5K. Está co 3.900, vale, levo 3.500. Cuarta. A ver quen gaña esta partida. Que pasou aquí? Non fastidies, non. Googleado, non? Googleado ou googleado? Ben por Yogeser, Sí? Oye F5. Agora sí. Isto sobe un pouco máis.
Some un poquinho máis. A ver. Y a doparlo. ¿Dónde está esto? Ahí. San Siro, non? San Siro. Si, aí San Siro, o estadio do Milan e do Inter, que estiven aí no estadio, está un poquinho longe, para ir desde centro ata aí ainda leva metro, non sei que, non me acordo moi ben que fun. Por desgracia, ciñes na miña familia. A miña familia aprobou a profesión de maestra, non funcionaba máis, pois, parabéns, exactamente, o noso pesar. Parabéns, pois eso, alegro moito por ela. Unha funcionaria máis, que hai poucos, fan falta máis. E se máis mestras fan falta mulleres, que hai poucas. Ten que haber máis, que hai pouquiñas mulleres no noso gremio, hai poucas. Como dixo, de desgracia. Podía ser para... Non, pero eso sería unha desgracia moi terrible. Pois moi ben, fantástico, eso sí que é unha boa noticia. Última parada, último estadio. Non aparece o estadio do Deportivo, Está aquí en Donce, pero non aparece. Apareceu unha vez que estábamos xogando e apareceu. Mira, isto é Barcelona, non? O taxi de Barcelona. Os taxis aquí son como os de Barcelona igual, A ver, onde estamos? Vale. O estadio é curioso, En Canarias, pero que hai? Bueno, pues... será Polonia. Claro, estarán Canarias, e depois a mellor cando se suma puntos nos concursos de traslados nacionais que hai, creo que cada 2 anos hai concurso de traslado nacional, pode vir para aquí. Pero ao principio non, claro. Dakar. Puña por aí Dakar. Dakar, o estadio será a Arena Nacional de Senegal. O Estadio Nacional de Senegal que está en Dakar. Moi ben. E já tengo discapacidade, seguro que se quere ver rápido. Pode ir por pues mira. Pois nada. Pode buscar aí por a zona da Coruña. Perdín por ser boa xente, exactamente, ten razón aquí, ten razón o Puskis Celta. Se non dixera nada, gañaba. Pero, como dixo iso, foi así. Puskis é legal. É un xogador moi legal. Vou cambiar o deseño ese que me está molestando, tanta luz. Vou poñer un clásico. A ver se temos por aquí un que sexa un poquinho máis así. máis do día, non está tan do verán, tan de festa. Vale, imos cambiar de xogos, eu parece. Imos xogar un GeoGuessr, non, un Time Guesser. Isto dos estadios xa está moi trillado. Time Guesser. Así os que somos os clásicos, Tindón, Ferrellego, sobre todo, que somos a unha quinta especial, pois tamén temos aquí, xogamos con a vantaxe de eso, da nosa experiencia. Hai xente do Celta legal, sí. Hai algúns, non todos, ni moito menos, pero algún por aí solto sí que hai. Que rápido se viso viase, Taco. Mira, Taco xa está en Lausanne. Lausanne é unha cidade que eu teño agora lembranzas de que había unhas rúas moi empinadas. É un pouco como Vigo. Está o Museo Olímpico en Lausanne, creo, se non me equivoco. Estiven ali no Museo Olímpico de Lausanne. E así que, bueno, pois eso, tamén dades vos envexa, aproveitado do mar que envexa. Bueno, o mar, hoxe non moito, pero eso sí, vos tedes lago. Non tedes mar, pero o lago Lema é case como se fose un mar, porque é enorme.
Vémonos, que o pases ben, Taco. Vale. Timeguesser. A ver que sai por aquí. Play. Play. Vale. Aquí. Ano desta foto de sitio. Bueno, a ver, pola roupa da xente. O último non sei se é parecido a este. Isto é ano 2000... Coruña, pode ser, sí. Coruña ali por os mallos. Pode ser. Mira, están ali os xudeus por ali. Pode decir que hai unha mestura aquí curiosa. Está en inglés. A foto desta sí que fai confundir, pero bueno, estamos en... Bueno, aquí pongo o sitio incluso. Cazenove Road. Está en amarelo, digo amarelo, en verde. Esto podía parecer Londres, pero Londres non debe ser, non? El CIS, aquí está a sede do CIS. Parece a xente que sí. Parece feita. Isto está feito con inteligencia artificial, non? Mira, vais por os xudeus van por esta rúa e os musulmanes van pola outra. É dicir, se está cruzando mal. A ver, isto é anos telefón. Eu diría ano 2005. Incluso despois, E look left, look right. Isto de look left, look right, isto é típicamente londinense. A ver. Aí non sei que pon. Se pon algo aí non se ve. Eu non o vexo. Non sei, será estas aforas de Londres, un sitio 2001, claramente. Vamos por ver, a de caso, 2001. London. London que? London norte non creo. London pode ser o sur ou o leste. Stratford. Lambeth, eu que sei. Clapham. Cazenove Road non sei onde. Bueno, esta sería fácil para alguén que, claro, se aparece o nome da rúa, pois seguramente hai xente que coñece a rúa. Vamos marcar a ver que fixemos aquí para empezar. 2010. Mira, sí que era norte. Dicen que é o sur e era norte. Hackney. Outro día que houve aquí en Londres un asesinato aquí en Hackney. Un señor que colleu, empezou aquí a, non sei, aí, creo que foi no mes de xuño. Foi en Hackney. Causou bastante preocupación na cidade. Finsbury Park, por aquí, vale, mira. Eu estive en eses días en xullo aquí en Hampstead, por aquí Islington, non é máis para este lado, Hampstead. Nada, 2010, foi máis recente. Nada. Vale, bueno, isto sí, non? A meu sitio sí. De Gaulle. Cando regresa de Gaulle será o final da Segunda Guerra Mundial, non? Imos poñer ano 45, digo eu, e estamos no Arco de Triunfo. Supoño que será ou será despois a guerra de Argelia. Ollo que pode ser a de Argelia. Isto é aquí nos Campos Elíseos, moi cerquiña da San Ivase da vosa época. Así este é o soco, San Ivase da nosa época. Correcto. De Gaulle o pouvoir. No, sí, os tanques e tal. Sí, eu diría que isto é celebración do final da Segunda Guerra Mundial. Vamos darlle 44. Bueno, entón é 44, é antes da victoria, claro. É cando se recupera París, claro. A recuperación de París. Non é o final da guerra, senón
desembarco de Normandía, todo isto. Agosto do 26 de agosto do 44, o desembarco foi en xuño do 44, perfecto. Iso é un Sherman, este tanque, non? Aquí. Liberación de París, exactamente. Claro. Liberación de París no 44, antes da... Depois a guerra avanza ata Berlín. Moi ben. Vale, está. E agora sí, chegamos a unha que... Vale, bandeira de Marrocos. Bandera de Marrocos. Estamos en Marrocos, claramente. Farmací de non sei onde. Ceuta 2028. Pódese marcar esa, a ver, se te permite. Nada, non nos deixa marcar aquí. Ceuta 2028. Pode ser perfectamente. Se pudera poñer, poñemos aí Ceuta 2028 ou Melilla. Pero ten máis pinta de Ceuta, sí. Guitaron unha vez que gañou Marrocos unha Copa África, empezaron a guitar Ceuta marroquí, acabaron convencendo a UEFA. Así que debe ser aí. En fin, este Puskis é un peligro. É peligrosísimo. Está tamén aí en francés. Pode ser que Rabat, Casablanca, Tanser, eu que sei. Imos ir a Rabat, que é a capital. Os de chinchos de Ceuta e Melilla por sobre a final de Madrid. Son capaces de eso. Conceden sin problema iso. E ano... a ver, que ano pode ser aquí. Pasa que con esta roupa non se... Bueno, esta roupa é intemporal. Non ten un ano concreto. Sí, eu tamén creo que isto é recente. Isto pode ser 2015 perfectamente. A ver. 2008. E onde era? Como que Porto de Santa María? Sabrán foi un Porto de Santa María, Cádiz, de España. Foto. Pensei que dicía que era do Porto de Santa María. 2008. Mira, pois foi antes. Location, sí, pero isto que sitio é? Pois un sitio aquí... Marrakech, en Marrakech, claro. Marrakech debe ser así o sitio como máis tradicional de Marrocos, non? Así, como máis típico, turístico. Vale, fallo meu ir á capital, que a capital supoño que será como máis administrativa ou algo así, máis... Non sei, non teño ni idea, verdade, que non sei como será. Nada. Vale, Bahnhof Friedrichstraße, Buchhandlung, librería na estación de Friedrichstraße, que isto é Berlín, aquí sí que temos controlado isto. Friedrichstraße é unha estación moi importante de Berlín. Mitte Berlín, por aquí, non? Friedrichspalast, onde está a estación? Aquí está a estación. E o túnel debe ser por aquí. E eu supoño que o sitio é aquí, nesta esquina. A librería non creo que siga existindo. Supoño que será aí, porque, bueno, hai máis... Pode ser aí. Ano, que ano é isto? A ver... Ese chándal taste principio dos 70. Si, os chándals son moi setenteiros, Os pantalóns, o pelo... Totalmente 70, 80, diría eu. Eu xa diría máis 80, quizás, non? Parece máis de 80 que de 70. O que pasa que aquí tamén a mellor confundímonos, pero eu diría 83 ou así, Vou me la de cantar por 83. A ver se non me equivoco. 89. O sitio sí que era, o sitio exacto. Era aí. Pero era 89. É dicir, no ano da caída do muro.
foi este ano, no 89. Vale, e última. Bueno, Place de la République, Boulevard du Temple, estamos en París. París, Place de la République e Boulevard du Temple. Isto está Temple, e por aquí onde está o Concello de Notre Dame para Notre Dame. Por aquí Temple. Temple, por aquí, se non me confundo, Tour de Saint-Jacques. Plaza da República, máis por este lado, creo. Será no propio Hotel de Ville. Vamos a marcar por aquí. Olha a praza do propio Concello. E que ano este, aquí... Anos 60, diría eu. 62 acaba a Guerra de Argelia, 63. Vamos poñer por aí, 63. A ver. 77, moito despois. 77. Ostras. E o sitio... A Plaza da República, propiamente. Non sei que propón isto aquí. Mal. 40.000 puntos. Hasta 50.000, 40.000, bueno, pasar a 40.000 casi podemos considerar un aprobado. Aprobado raspadín. Princess Street, Edimburgo. Estamos en Edimburgo, ali o que se ve a catedral. E ali ao fondo o castelo de Edimburgo, así que estamos en Edimburgo. A ver. Edimburgo, Princess Street, estás boa de aquí. Queen Street. Queen Street. Princess Street, aquí está. Princess Street. O que se ve Castelo de Edimburgo. Debe ser máis por aquí. Ahora, moi ben, sí. Ano. Polo grosor da neve non podemos saber o ano. Pola roupa da señora tampouco moito. Non pode ser calquera ano. Non temos máis pistas que unha foto todo cheo de neve, unha señora cun bolso. Nada, o ano é moi difícil de saber. O 85. 79. A rúa sí que está ben, pero o ano... Va. Outra que Edimburgo. Era 79, claramente, non? Sí. A ver esta. Temos aquí Pomo Edimburgo, non? E que eu penso que incluso pode ser a mesma rúa. Que pasa aquí? Que cando aparece unha cousa aparecen 20 veces repetido o mesmo. Princess Street é unha rúa moi importante ali. Pode ser Princess Street perfectamente. Forces foi Edimburgo, non sei. Parece un poquinho empinada, porque esta rúa é bastante máis cha que isto, pero pode ser. Aquí non sai Ourense, podía sair. Se sai aí sí que podíamos acertar. Ano... Aquí sí que, bueno, estos peinados da roupa, esta forma de vestir, aquí sí que estamos falando de anos 50, non? 51. Mira que periódicos, Eu diría 51, pareceme que nin 60, 52. 34, incluso moito antes. Boa. Os entre que dan a Liga Suiza en aberto. E onde a dan? En internet, así, en aberto, directamente. A Liga Suiza, bueno, non sei se a Liga Suiza terá aí moita demanda, non? A Liga Suiza, así te cobrar por ver a Liga Suiza, pagar por ver a Liga Suiza, Lugano Grasshopper. Xoga Lugano. Bueno, algún día mellor, algún partido. Non sei de que equipo, por que equipo tirar da Liga Suiza, non sei. O único aí, se Taco nos invita a ir a Lausanne,
seguimos o Lausanne. Bueno, polo Mílica. Grasshopper non é gracioso, verdad? Sí. Grasshopper, creo que incluso que estive no campo do Grasshopper, ali en Zurich. Porque, bueno, si viaxando con meu irmán, ou ir ao estadio do sitio, eso era casi unha especie de norma non escrita. Ibas a Zurich, tiñas que ir ao campo de Zurich, ibas a Manchester, ao campo de Manchester, bueno, a calquera sitio había que ir ao campo de fútbol. Hamburgo, campo de fútbol. E claro, Grasshopper, que é o saltón, non? Non sei ben por que se chama así, a verdade, que non sei cal é a razón do nome de Grasshopper. Se non polo Milka, como di Dindonfer, máis polo Milka que polo Grasshopper. London, un home aí cun maletín, correndo cun maletín, non sei que ten que ver isto. E este edificio así curvo con isto, pareceme por aquí, pola zona de Aldwych, que hai un edificios aí que fan curva. Por aquí, non? É Aldwych, por aí, estou confundindo eu. Aquí, pero fan curva cara ao outro lado, non sei. Vamos poñer por aí. E isto sí que tamén é antigo. Anos 30. Con eses coches. Ano 36. Finais dos 20, principios dos 30. Sí, vamos poñer por aí 33. A ver. Pois non, mira, agora sí que son 54. Nada, non estamos aquí. Mira, o sitio non era aí, pero era bastante cerca. Charing Cross por aquí, bueno, National Gallery. Ostras. Estoy aquí prácticamente en Trafalgar Square. Ano 54, eh? Ostras, estes coches no ano 54 os que había en Londres, eh? Esto será certo, pero non sei, ou Londres é moi clásico, que tamén é certo, ou se non, se dirás, tío, no ano 54 os coches de Londres eran todos estes así. Parecen dos anos 20, das películas dos gángsters de Chicago. Nada, mal. E isto que é? Ostras, chaval. Isto... Xapón. Non sei que pon por aí. Xapón... derrubando un edificio en... Xapón ou non é Xapón? Porque estos son os típicos cartéis de ou China ou Taiwán ou por aí. Complicado isto. No GeoGuessr aparecen así en verde, son Taiwán. Imos poner Taiwán, ainda que en New York nin idea. Taiwán, Taipei, ano 2006. Ollo a... non vai ser nada que ver. 2002, pois un poñer 2002, porque creo que ainda así vai ser... pois mira, sí que era Taiwán. Pois sí que era Taiwán, 2024. Ostras, deste ano. Limpeza nun edificio dañado durante o terremoto de Hualien en Taiwán. Mira ti. Foi ese letreros verdes, mira o GeoGuessr. O que é o GeoGuessr? Eses letreros verdes con esas letras chinesas, enseguida pensamos en Taiwán. E era Taiwán. Non era Taipei, pero era Taiwán. Está claro que mellor xogar o GeoGuessr que xogar a isto, porque nos anos nada, nos sitios algo así. E aquí temos a estes homes tocando aquí a
o corno este dos Alpes. Este para transportalo en avión debe ser fácil ir con isto. Ir a Ryanair e dicir, mira, teño que embarcar e teño que levar aquí o corno este. Isto ten que ser Tirol, eu diría por aquí. Entre Innsbruck e... por aquí ten que ser, ou Alemania ou Austria. Vamos a marcar aquí. E estes homes... marco campo de las óperas, tamén podemos marcar. Aí en Zurich. Ano... a ver, levan este típico chaleco, xa moi de agora, non? Típico chaleco. Isto é nada, deste ano ou do ano pasado. Eu creo que é do 23. Esta xente é de agora. Está recuperando as vellas tradicións tirolesas. 17. Os Dolomitas. En Italia. Son italianos. Nada, isto é un desastre. 31.000. Imos volver ao GeoGuessr, que o Time Guesser. Hai que xogar máis, hai que entrenar máis. A ver que podemos xogar. Estou pensando que podemos facer. Podemos xogar... se non a outro... non se me ocorre moito, Isto non ter cousas preparadas, estará feito a cousas preparadas. Podemos xogar un... ou un City Guesser mellor, para cambiar un pouco. Vale. Busy Places, Capital Cities. Vamos a hablar de Capital Cities. Capital Cities. Bueno, Capital Cities... con esa bandeira... estamos en Oslo, non? Oslo, claramente, non? A bandeira non nos confunde aquí. Vimos a Oslo, moi ben, ten que ser Oslo. Non só pola bandeira, polas matrículas dos coches, tamén. Vale, polo aspecto. Por aí, polo centro. Moi ben. Correcto. Primeira capital conseguida. Trenes argentinos. E agora creo que os trenes argentinos subiron os prezos a barbaridade. A mítica furgoneta coa matrícula verde. Vale. Que estación é esta? Aí aparece. Belgrano C. Belgrano C. Estamos en Buenos Aires. Belgrano, que por aquí, Belgrano. Por aquí. Belgrano C. Bueno, estación de Belgrano R. Belgrano, esto que... Belgrano R... Hay todo o alfabeto distinto. Non sei antes de fondo, pero... Sí, eu escoitei, non será a música que me gusta aquí, non? Non sei se foi a música ou foi... Pode ser, todo é posible. Pode ser. Bueno, esta tiña que estar por aquí o dos do Rei para que nos informara dos edificios. Estamos en la Gran Place de Bruselas. Puerto España, Trinidad y Tobago. Bruselas, Gran Place. Ahí, ala. Esto de capitais, claro, é fácil porque debe ser dos máis fáciles que hai. De momento.
Ataco aquí, ahora... ¿Qué capital es esta? ¿En qué país estamos? Estados Unidos, Australia... Movamos coches. Esa vai ser a clave do asunto. Tenda de Apple, macrotenda. Australia, sí. Van pola esquerda, sí. Bueno, aí unha arroba que non nos indica moito. Canberra, entón, non? Se ten pinta de Australia, non ten pinta de Estados Unidos. Australia, pois imos marcar Canberra, que está aquí entre Melbourne e Sydney. Unha cidade que construíron para iso. Por iso ten esta forma tamén así tan peculiar, non tan deseñada. Debe ser por aquí a zona... poñen Sydney. Isto é... Son máis de gamperras. De garimbas, máis. Fallo aquí, isto é un fraude. Realmente un fraude. Unha fraude pero grande. É dicir, poñen capitais, non? World Capitals e poñen Sydney. Non sei que pensarán en Melbourne, pero a capital de Australia non é Sydney. Por moito que se poñan aquí... Fíxose Canberra para... Isto é como Santiago. Para que non fose nin Coruña nin Vigo, decidiuse que fose Canberra. Pois queda Ourense, que máis ou menos Ourense equivalería aquí a Alice Springs, e Lugo, que máis ou menos é por aquí, por Mataranca. Como Brasilia, construída para ser capital. Efectivamente, como Brasilia, son dous exemplos bastante parecidos, non? Brasilia, construído para capital, tamén dúas cidades de rivalidade grande como Sao Paulo e Río, e en Australia, pois máis ou menos o mesmo. Consenso, facer unha cidade nova para que nin fose Sydney, nin fose Melbourne. Isto li nun libro de Bill Bryson que fala da historia de Australia, comenta isto, non? Comenta as razóns de que a capital de Australia se saca Canberra. Por eso está aquí mal. Mandarina. Tomate grande, tomate largo. Dale tomate, papito, tomate bueno, tomate. Tomate largo, tomate. Vale, Latinoamérica, ¿qué capital? Venta de minutos. ¿Dónde puede ser esto? Colombia. No creo que sea Colombia. Pon allí. Está en zona amarilla. México, no. La forma de falar da xente, non sei que dicir. Bucaramanga non é Colombia. Ecuador, xa, Bucaramanga, Ecuador. Xa. Quito, entón. Ecuador. Vale. Quito. Pois aquí no centro de Quito. Por aquí. Pois non, era Medellín. Bueno, esto de capitais... sabemos o de capitais moi relativo. Medellín. Por aí temos un taxi. Vale, capitais, cidades grandes. Ese concepto de capital máis ben é unha cidade grande. Vale, aquí temos Estocolmo. Non pensamos máis se os cartéis son de Estocolmo. Vale. Kangastanka, illa esta Alemania. Isto é un... A ver, este metro
Este metro parece de Madrid. No, pues está en cirílico, aquí cirílico. ¿Metro de qué? De Moscova. Sí, creo que sí, que ya sí de grande. Aquí di. A la Bayo Metro. AM puede ser de metro o de Moscú. Serbia, sí. Puede ser de Serbia, sí. Ahí pongo ahí las paradas y tal, pero ni idea. Lanzámonos a Belgrado. A ver dónde nos leva. Hay un mapa por ahí, a policía. Smolensk ponía ahí, Smolensk, ¿no? Smolenskaya. Smolenskaya son ahí a Moscova, ¿no? Hay un Smolenskaya. A ver. Plaza Smolenskaya ponía ahí antes, ¿no? Sempre cayó periódico aí. E xa estamos fora. Isto é Moscova, non? Non é? Que non? Edificio en Varsovia é un parecido. Pero Varsovia evidentemente non é. Smolenskaya, depois debe ser en, eu diría Moscova. Era unha praza que é Smolenskaya ou así. Acompaña por aí a ver si era Moscova. Smolenskaya. Smolenskaya era aí en Moscova, certo. E agora onde estamos? Isto é moi de... Parece Grecia, cousas gregas. Isto é moi grego, sí. Típicas tendas, rúas cheas de tendas de souvenir con esponsas. Isto é moi de Creta. Isto é moi cretense. Atenas pode ser tamén, aí en Plaquias ou por aí tamén. Monastiraki, mira, aí están os Slavonakion. Tabernas, como aí que se come de maravilla. Gyros, kebabs, moussaka, saladas. Sí, é bastante grande. Perfectamente Atenas. Imos marcar Atenas, Plaquias, por aí. Atenas. Plaquias por aquí abaixo. Acrópoli, Placa por aquí. Aquí hai moitas ruas así. Efectivamente, era Plaquias. Atenas. Terra de Tasos Dubicas. Y aquí por las letras esto que Indonesia, digo en Tailandia, Malasia, Tailandia, ¿no? Tailandia será. Tailandia, o sea, que ten que ser Bangkok, sea a capital. Aquí meteos o camión das botellas, ¿no? Das mirindas. Va, pues
Señora non sabe se cruzar ou non cruzar. Bangkok. A ver se é verdade que isto é capital. Vai en Tailandia, pero a capital non é. Chiang Mai. Chiang Mai. Ben. Eu diría que Krunten Mahana Kama Ratana Koshi. Já imagina Farat Satani Burón non, ao final non foi. Sorte que non é de escribir o nome, porque se hai que escribir todo iso como resposta e tiñan que poñer un tempo límite de varios minutos. Universidade de Ottawa. Ottawa, aquí sí que capital, outra cidade tamén que é capital de Canadá e dúas cidades grandes por aquí, bueno, máis dúas. E Ottawa é máis ou menos un pouco intermedia por aí, Ottawa. Non sai Spanien. Estas que letras son? Bandeira de... Ni idea, ¿eh? Era como árabe, pero non parecía árabe. Si, sí, árabe, non? Árabe... Irán. A bandeira pode ser de Irán. Si, sí, Arabia Saudí non, porque a bandeira toda verde. Pode ser Irán. Podemos estar en Teherán. Aquí por onde vai o fulano non nos vai dar moita pista. Vai meterse por unha rúa que non hai nada. Irán. Probamos con Irán. Veña. Irán. Teherán. Irán ou volverán. Volverán. Pois sí, efectivamente. Era Teherán. Era a capital de Irán. Luxemburgo, sí, isto é Luxemburgo, que hai unhas... Está todo metido así como nun... entre montañas. Luxemburgo, non o pensamos máis. Luxemburgo, capital de Luxemburgo. Vale. Isto é moi checo, moi... da Europa Oriental, checo, Eslovenia, bueno, Eslovenia, entón, Eslovenia, pon aí, Eslovenia, vale, Eslovenia, Ljubljana, vale, aquí non está disponible, non está disponible, Stargazing desde Francia, no. Londres, City, a City de Londres. Esto é City, claramente. Ourense, na parte ali da torre. Se hai un coche do alcalde mal aparcado, esa é a mellor pista. Todo o mundo coñece o coche do alcalde, o coche amarelo do alcalde, porque sempre está aparcado onde lle dá a ganar. Venture Street Bank. Vale, Bank. Estamos en Bank. Falla Bank. Por aquí City Bank é aquí, non? Debe ser por aquí. Bank. Aparcamos aí, xa está. Vale, de noite non se ve moi ben de noite. Portugal, ten pinta toda Portugal, claro que sí, Portugal. Boas festas. Freguesía de San Vicente. San Vicente de onde? Completo está o parking, as festas. Casi España, casi. Bueno, polo intento que fan de falar en español, casi podemos decir que é España. E ainda que lle digas bon día, que era unha milla de leite, eles falanche igual en español.
Da igual que lle fales en portugués, en canto soa que é algo raro, saltan o Lisboa, di Dindonfer, pode ser Lisboa, pode ser Lisboa, sí, ten máis pinta de Lisboa que de Porto. Lisboa, pode ser Lisboa ali por onde pode ser isto. Grasa, iso da Grasa, Miradouro da Grasa. Si, aí están os eléctricos, desde que Lisboa, claramente, correcto. Os tranvías eses amarelos propio de Lisboa. Miradouro da Grasa creo que é o que hai aquí no de Santa Lucía, non? O da Grasa por aquí. Non sei que puña por aí. Chiado. Non sei se hai un mirador por aquí. Se hai Grasa este. Por aí. É o mirador da Grasa. Este. O famoso mirador da Grasa aí. Aquí sí, van a andar por Lisboa, a verdade que tamén. E por esta zona de aquí, xa non che digo. Bueno, por calquera. Quitando aquí o Rocío, a Baixa esta. O resto, por aquí arriba, subir por aí tamén. A cidade ten esa forma. Vale, imos coas últimas, que van ser as 7. Lisboa como Vigo, todo costas, efectivamente. Vigo tamén, en fin. O que pasa que na Coruña tamén hai costas, pero non no centro. Pero se vas para zonas de Coruña que non son moi céntricas, carai, vaya se hai pendentes por aí. Se non a rúa aquela de Plai Cancela, non sei se en Vigo hai moitas así empinadas. O que pasa que é verdade que no centro os castros, os mallos, efectivamente. Coruña, o que ten de cómodo é que o centro é todo chan, non? Pero se a pouco que te apartes a Sabina de Finisterre xa empeza a ser máis empinada, non? Bueno, eso está en chinés, en xaponés, en Vigo teño o Calvario, sí. En todos os sentidos, China, non? China, bueno, cartel verde, ollo, cartel verde pode ser Taiwán. Eu vou ir a Taiwán. Se é Pekín, pois nada. Taipei. Beijing. China, exactamente. Correcto, era China. Nada, esto es Estocolmo. Outra vez Estocolmo. Vais por esta rúa, así que pasei por aquí. Esta rúa, Estocolmo. Aquí está en Gamlestad, creo que por aquí, por estas rúas de esta zona. Por esta, a Västerlandsgatan, unha destas. Mira, ollo, cuidado, esta sitio exacto. Sabe, marquei a tenda, só me faltou, bueno, por 1 milímetro. Olliño, aquí con banda sonora, vamos a poñer banda sonora. Istambul, pasa que tampouco é capital, pero bueno. Metemos Istambul como capital de Turquía. Hai bastante xente, para gravar non sei se está cómodo. Creo que a mellor deben controlar un pouco os accesos, porque non te podes ni mover. Estambul. Temos ali a bandeira, por se acaso tiñamos dúbidas, aí temos imos a Estambul. Ao final me aparecía Coruña, non? Parece que non, pero tiña que aparecer de alguma maneira. Non sei de onde está visto isto. Galata, Kulesi. Debe ser desde aquí. De outro lado.
Galata Culesi, por aí. Galatasaray. Vale, este foi a de antes. Nada, están os vales, está Medellín. Mandarina, Medellín. E sí, a última. A ver. Última cidade. Outra vez cirílico. Outra vez cirílico. Outra vez pensamos en Moscovo. Debe ser Moscova. Market. Ainda que tamén ten esa pinta de San Petersburgo, desas avenidas de San Petersburgo. Diría Moscova. Marcamos Moscova. Esa está. Moscova. Avenida Teatral y Proyes, no sé qué. San Petersburgo. Muy bien. Exactamente. San Petersburgo, sí señor. Capital foi, verdade? Que se conta como antigas capitais, verdade que San Petersburgo foi capital de Rusia durante bastante tempo. Cada que probar, a ver. Geogrid Game. A ver. A ver, de que vai isto. Geogrid Board 105, número 105. Capital City, Population of Family. E hai que fazer aquí. Que marcas aquí? Non podes repetir país. Capital City Population over 5 million. Que cumple as dúas condicións. Flag with only red, white and blue. Vale, o sea que ten que ser flag with only red, white and blue. E aquí teño que poñer unha que eu pense, no? Capital City Population over 5 million, flag with only red, white and blue, hai moitas, pero podemos poñer Francia. E non era. Marquei aí, pero non sei que pasou, non sei. Pon aquí que se ler 9. Name is 10 letters long. Population over 50 million. Landlocked, que significa? É dicir, que bloqueada por terra, que non ten acceso ao mar, non? É dicir, tens que ir acertando según as condicións estas. París ten 2 millóns. Bueno, ostra, claro, se contan, bueno, claro. Ostras, entón, nada, non cumpre eso. Claro, ten 2 millóns, si o centro, a mellor toda a cidade, o entorno, pois si, serán máis. Máis de 5 millóns, entón, poucas cidades, haberá, capitais, Será Washington. Non sei, Washington ten máis de 5 millóns. Londres. Claro, ten que ser Londres, pode ser. Entón, aquí, que buscamos? United Kingdom. Aí está, vale. Tá, ten máis sentido. Fui máis a Francia cando había que pensar máis en Reino Unido. Vale, capital city population of 5 million, que teña capital grande, que teña o nome 10 letras ou máis. Xapón non é.
Claro, hai 5 que cumplen. É dicir, se cumplen as condicións, Corea mala, se claro, se contan South Korea, non? Esta pode ser. Son 10. Son 10. Son 10, a mellor non chega. Dice, teñen que ter máis de 10. Capitais grandes, 5 millóns, máis de 5 millóns. É complicada, pero está ben o xogo, Este dos xogos que te vai pensar, que tes que aí unir varios conceptos. Landlocked en África. Sí, hai tamén, claro, no centro. Landlocked en África pode ser como de Chad. Chad. Vale, se cumple, queda aí metida, non? Población de máis de 50 millóns en África. Nigeria. Vale. Está ben. Pois é a modelo de Romanía. Capital City Population over 5 million. Capital de África que teña máis de 5 millóns, supoño que Egipto, non? Egipto, vale. Poboación de máis, bueno, entón Estados Unidos. USA, United States. Vale. Que non teña mar e que teña bandeira só con azul, vermello e branco. E azul vale o de Luxemburgo. É azul, Tamén vale Luxemburgo. É un azul un pouco diferente, e aí azul celeste, pero vale. Agora, Capital City Population over 5 million, que teña un nome grande, longo. Un nome longo. Población de máis de 50 millóns e que teña nomes longos de países. E que de 10 letras ou máis, claro, Estados Unidos tamén. Se conta como Estados Unidos de América. China terá un nome longo. Porque será República, non? República. Claro, non pon así. China pon un pequeno. Non. Claro que pon en plan República. Porque a República del Congo, República Dominicana, República del Congo. Kingdom. United Kingdom. No. Emiratos Árabes Unidos, pode ser. Esta, non? Non ten máis de 50 millóns, claro. Pero a capital... Emirates. Non podes repetir o que dicías antes, claro. Pues nada, creo que quedamos aquí bloqueados. Non sei se os de Kazajistán eses chegan a Kazajistán, pero non ten 10, non? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ten 10 tamén outra vez. Países que queden sin... Ten que ser por aí, deses países do centro de Asia. Que non teñan mar. Non hai tantos, Non sei se en África, pero 50 millóns, máis con 50 millóns, ten que ser un país moi grande. North Macedonia. En cal o pusemos, pero claro, máis de 50 millóns de habitantes, nin de broma, non? Landlocked, sí, pode ser Landlocked, pode ser. Correcto.
Estamos nesta de aquí, estaba pensando nestas. Moi ben. Queda solamente un guess, parece que non podemos completalo. Un intento máis. Épica, ademais, foi, Cuidado. Épico. Aquí xa que non sei, Claro, países de 10, máis de 10 letras, sin siquiera quitando, claro, Estados Unidos de América, pero a mellor hai que poñer aquí Estados Unidos, non? E non se chegará, claro, colocando de outra maneira. Pode ter máis de 50 millóns. Ou a capital. Máis ben a capital, non? Eu diría máis pola capital. República ou Democrática República? Come back to play the new board tomorrow. Vale. Bueno, está ben. Grazas polo enlace. Sumo aí, engado aos meus xogos. Teño por aí os marcadores. Gandámoslo por aí. Está ben. Xogo que está entretido, porque tens que pensar en varias cousas ao mesmo tempo. Así que estivo ben. South Korea. Bueno, entón sí que 10, máis de 10, pero están aí as respostas, non? E as menos populares, as máis habituais. Pero claro, South Korea, ou contei un mal, son 5 e 5, 10. O sea, 10 ou máis letras. A non ser que conte un espazo no medio. A mellor contaba o espazo. As menos habituais. Chile, Arabia Saudí, Sudán, Filipinas, Tailandia, Laos, Luxemburgo, Zimbabue. Vale, pois anoto este xogo. Está ben. Encaixa perfectamente no que facemos por aquí habitualmente. E nada máis, pois xa son as 7:00. Eso, queríamos ver o partido, ainda que tampouco é un partido que nos emocione moito, pero bueno, a ver con que xoga o Celta este sábado, a quen saca aquí no Estadio da Lomba, 8 da tarde, 7 hora portuguesa, Celta Vizela. Quen sabe, a mellor outro día que, tal como está o tempo, a mellor outro día facemos a mesma de conectarnos e facer outra sesión destas así improvisadas de yogueser. Mentres tanto, pasadeo ben, o mellor que poidades, coidadevos moito e besitos grandes e abrazos para todos. Chao. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro
Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para Choco Redondela.